Aquí di que estatísticamente hai unha muller e media por cada home. Conclusión. Hai alguén por aí pasando de medo con 3 tías. Entón eu son muller e media para o meu home. Oh, non cadra. Claro que cadra. Faltame medio home. Habendo menos homes que mulleres, a lógica natural está predisposta á poligamia masculina. De feito, hai numerosos casos de sociedades polígamas nas que cada home ten ata 7 ou 8 mulleres. 8 mulleres? Alá! Para algúns estudosos, a poligamia ancestral tradúcese na vida actual en promiscuidade. Os homes actuais saltan as normas sociais e regresan ao primitivismo mantendo numerosas relacións esporádicas. Sobre isto, existe un tópico lamentable. Aí vai. Un home promiscuo é un machote. Unha muller promiscua é... Ui, que moral tan relaxada! Vaya fresca. unha pendanga. Que cacho pendanga? Conclusión segunda. Eles son máis, sí, pero tamén son máis parvos. Así que eles tócalles unha tía e media e ademais a lógica natural favorece que sexan promiscuos. ¡Ah! Isto está escrito por un home. Unha tía e media para cada un. Alá! Bos días. Boa tarde, Fran. Que é iso? Un deses chismos que tens que probar? Sí, pero este mola, Fran? É un xogo de realidade virtual. Como xogar un partido de fútbol de verdade. Ti que carallo sabes diso? Recordache que pasabas 90 minutos sentado no banco. É simpático, Fran. Vou no probar. Play. Merda. Que? Estou de suplente no banco. É realista de carallo. Volvo a empezar, non? Boa idea. Play. Pasade que estou só! Aquí! Ai! Ai, merda. Que pasou? Metín gol. Pero en propia meta. Os compañeros de equipo estánse cagando en miña nai. Que pasa? É un erro teno calquera. Están-me atacando, Frank! Véndete. ¡Parade! ¡Antidisturbios! Volve a empezar. ¡Stop! Ai. Play. Xogador. Maradona. Balón. Aquele. ¡Falta! ¡Árbitro, falta! Como que non? ¡Ai, cravou os tacos! Quero repetición. Aí estamos, árbitro. Marcelino, pásame, Aí, moi ben. Aquí, Marcelino, aquí. Oye, tú.
Fran, que pasada. Moi realista, foi como arrasar co porteiro, coa defensa, con todo o equipo, como se fose de verdade. Seriñas, xa che traerei unha cinta cun partido de fútbol de verdade. Hola, Lu! Mira, é un xogo de realidade virtual, é de fútbol. Telo que probar, é unha pasada, Lu? Mato! Lu, que pasa? Lu! Que mato! Ti tes unha estación? Ai! Xa estou aquí, entrei sen chamada. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos no cuarto sen ascensor. Acabouse. A ver, Lucía. Preséntoche a Lucía. Unha Lucía máis renovada, máis forte, con máis sentidiño, por favor, Lucía. Vale, Maite, sí, como ti queiras, sí. Vale, adeus. Sí, eu tamén te quero, ala, chao. Lucy, Sí. vou levar o teu vídeo un par de oriñas. Vas levar o meu vídeo un par de horiñas? Xa que estamos, por que non o levas un par de meses? Porque non me fai falta tanto. Abóndame con 2 horas. A ver, non me dá gana de dixarche o vídeo, punto. Veña, Lucy, que non é para min, mira, é que un colega deixoume a cinta do Argentina-Inglaterra do 86. A ver se melloramos as trolas. Ver un partido bello, que xa se sabe como acaba. Un partido bello? Que atrevida ignorancia, Lucía. O Argentina-Inglaterra é moito máis que un partido de fútbol. Ai, non me digas. Sí, 1986, Lucía. Futbolísticamente falando, é o ano cero. Mira, Maradona é a man de Deus, a revancha da Guerra das Malvinas, o David vence a Goliat. Non hai vídeo. Veña, Lucy, que non é para min. Mira, é que Raúl alugou un proxector pro bar, Raúl. Sí. Se é para Raúl, pódelo levar. Pero ollo que ás veces falla, Grazas, Lucy. Vídeo, prepárate. Fran, estás falando dun aparato electrónico. Si, xo sei. Falando de aparatos electrónicos, que tal leva la ausencia de Bruno? Argentina-Inglaterra. Recordo como se fose onte, naquel bar, vendo partido. Eu levaba unha camiseta con número 10 de Maradona. Era o meu ídolo. Un ídolo moi edificante. Sí. Hola. Que tal? Non me diga. Pois vou no pensar e xo chamarei. De todos os xeitos, grazas por pensar en min. Adeus. Que? Era o crítico de arte que me mercou as esculturas. Ah, sí. É que despois escribiu cousas sobre ti na súa revista. Algúnas delas incluso eran boas. Eran moi boas. Que quería? Chamábame por unha entrevista de traballo. Parabéns, para que traballo? Algo relacionado cunha galería de arte amateur que ten un amigo seu. Ah, carai, que ilusionado. É que non sei que sei eu. A min iso da entrevista de traballo dánseme moi mal as entrevistas. Non vas a un programa de Pedro Ruiz, Ana? Xa, pero non podo evitar ter algo de medo. Medo? Medo dá esa escultura de Atahualpa Yupanqui que tes na mesiña de noite, pero unha entrevista... É o deus Atahualpas Yupanqui. Ah, pois agora o que sei aínda me dá máis medo. Muller, teixe que botar
Ovarios. Non pode ser tan cagainas, Ana. Mira quen foi falar. O que cada vez que ten un problema agocha a cabeza como unha avestruz. Ben. Iso non é unha avestruz, é unha ovella. Teño medo de ir a unha entrevista. Ben. A avestruz é máis así. Avestruz. Hola! Trae unha cinta! Avestruz. Ovella. Avestruz. Ovella. Vou a esa entrevista. Non te lo que hai que ter. Vou. Adeus. Como cabuxas. Ana Diego están como cabuxas. Non, para min que me engano de animais. Que? Nada. Viches a Fran? Saiu. Anda as voltas con algún dun partido de Maradona. Andamos ás voltas. Sesión de fútbol do Barco, mellor partido da historia. Ai, sí, Maradona, bla, bla, xa sei. Sebas, ti non notas a Fran un pouco raro? Sí, como sempre. Non, como sempre non, está máis raro que de costume. Non é o Fran de sempre. E sobre todo con Maite. Eu da vida sentimental de Fran non sei nada, É dicir, algo sí que sei, pero vamos que non, É que dá a impresión de que as cousas entre eles non van nada ben. Ti que pensas? Eu penso, pero tampouco creas que moito, porque cos estudos e tal, pois tampouco teño moito tempo aí para pensar. Xa, pero ti e Fran tedes moita confianza, non? Seguro que algo che dixo. Sí, pero bota aí o día dicindo, e total para non dicir nada. Que che pasa? Nada. Ti ocultas algo. Non. Que sabes de Fran, Non. Sebas? Pois Que sí. sabes de Fran? Que sí, que mide 1,80 m, que vai aí mal barbeado, e que ten uns ollos dunha cor mel bastante favorecedora. En fin, ese tipo de cousas. Chao. Chao, Lucy. E tamén ten un sorriso canalla moi seductor, Ese é Frank. Sebas. Hola, Frank. Onde vai Lu? Marchou. E ti? Canto tempo levas aí escoitando, Fran? O suficiente como para que me dea un calafrío dende a cabeza ata a rabadilla. Sorriso canalla bastante seductor. Non é o que ti pensas, Podo explicar. Pero non quero. Vale, te la cinta. Sí, aquí está. Vou na probar, Non, que Lucía di que o vídeo falla ás veces, así que mellor probámola con outra cinta. Vou coller unha desas de xente vestida, que esas é igual que se escarallen. Vou mirar ao cuarto de Lu. Top Gun, Dirty Dancing, Al salir de clase... Vídeos de primeira. Esta tía grava cada cousa que... Ai, Bruno. Pois sí que son vídeos de primeira. Ai, Bruno. E de segunda. E de terceira. Fran, proba con esta. Non deixes, xa probei. Merda, non sai. Non era do partido, non? Non, pero case que era mellor. Como que mellor? Deixo e Sebas, veña. Vamos buscar algo para quitar esa merda de cinta. Pero que cinta quedou dentro? A peor, Sebas, a peor. A peor? Esa de Bud Spencer. A min Bud Spencer gustame moito. Creo que a xente ten infravalorado. Cala, Sebas. Hola, Lucy. Que moito traballo? Xa. Menos mal que a min o traballo non me asusta. Iso está moi ben. Din que o traballo non breza. Cala, Sebas. Xa sei que non te asusta o traballo. De feito, penso que ti non te asustas facilmente ante nada. Se ti o dis? Tomas algo ou só viñeches coa idea de matar o tempo comigo? Non te equivoques comigo, é que eu non uso as persoas para matar o tempo. Fran, que che pasa? Está sensible, porque... Cala, Sebas. Que che pasa? A mí nada, e a ti? A min nada.
Perfecto, se a ninguén lle pasa nada, pois... Cala, Sebas. Sebas. A ver, Fran, tomas algo ou que? Vin por un desaparafusador. Ah, a ver, mira. É que este é un negocio que expende maiormente bebidas, eh? Para conseguir desaparafusadores tes que ir á ferraxería de enfronte. Aí ten razón. Cando ten razón, hai a quedar, non? Pero podedes seguir discutindo que tamén está moi interesante. Non imos seguir discutindo, non imos seguir nada. Imos a unha fraxería. Que pena, agora que empezaba a atender algo. Pode ir ao baño? Ti sabes algo deste que non me queres dicir, non? Non, Lu, eu non me decato de nada. A ver, deixate de parvadas. Contamos xa que non vai pasar nada, vale? Sí, claro, o mesmo di miña nai. Conta que non vai pasar nada. Despois pasa, carallo, se pasa. A ver, Sebas, algo lle pasa a Fran. E sí que ten que ver con Maite. Pois non, porque Fran pasa dela. Como que pasa dela? Sebas, Fran está lle poñendo os cornos a Maite? Pois non, o que lle pasa a Fran é que lle mola outra tía. Veña, Sebas, vamos á fraxería. Vamos. Se falaremos ti máis máis tranquilamente deste asuntiño, eh? Vale. Un regaliño. Lucía, sabes se Fran e Sebas trouxeron o vídeo? Acaban de sair, pero traer non trouxeron nada. Pois alguén o terá que ir buscar. Hola, cariño. Vos me ve o partido? Veñi da entrevista de traballo. Genial, chao. Diego! ¿Qué? Sí. ¿Qué tal la entrevista, amor? Ofreceume ser a encargada da Galería de Arte Amateur. Encargada. A ti que che parece? Ui, Iso pensaba eu. é un traballo de responsabilidades, toma de decisións, noites en vela. Seicho ben. Non en balde son encargado segundo da sección de sinistros impagados. Encargado significa problemas. Diríaslle que non, verdade? Pois aínda non lle dixen nada. Dame 3 días para contestar. Para che dicir a verdade, non sei que facer. E que vas facer, Ana? Ti non podes ser encargada de nada. É unha tolería que ti te encargues de algo. Que quero dicir que non vas ter tempo para dedicarlo a un traballo de verdade. Non quero dicir que o teu traballo actual non sexa un traballo de verdade. O que quero dicir é que... Mira, sigue falando ti que vai ser mellor. O traballo exixe dedicación absoluta. Eu non dispoño de moito tempo, pero se deixo o taller, o yoga, a asociación, pois igual. Terás que mandar, discutir, berrarlles os empregados e ademais estarás pechada nunha oficina todo o día. Pensa niso. Tes razón. O único que me dá pena son os 3.500 euros mensuais que me ofreceu coa faltiña que nos fan. Pero, en fin... Pero ti pensas que imos ter... que vas ter moitas oportunidades así nesta vida. Chama o xa e dille que sí. Mira, ni no digas, berrao, Sí, Pero se hai un momento me dixeches... Hai un momento, Ana, pero hai que vivir o presente. Carpe diem. Dille que sí a eses 3.500. Non sei, Diego, iso de mandar, ter responsabilidades, estar pechado nunha oficina, non sei o que me pode aportar. Primeiro, xente interesante. Segundo, realización persoal. Terceiro, boa remuneración. De acordo. Vou aceptar? Hola, son Ana. Que sí, que chamo para decir que sí, que acepto. Grazas. Ata mañá. 3.500, 3.500. E ti non ías ver un partido de fútbol? Ostras, ti sí que es un bo partido. 3.500. Quérote, chao. E vos que facedes aquí? Falta nada para que Raúl poña o partido. Tranquilo, sen nós non pode empezar. Vale. Eu vou baixando, Ata logo. Ata logo. Ana, zapatilla. Ai, Que? gratiñas. Que? Amañamos o vídeo? Amigo. Sebas, é a cuarta vez que me di lo mesmo. Que che pasa? Nada. Amizade, risas, xogos... Sebas, que che pasa? Vos
foste cabrear. Non me vou cabrear porque xa estou cabreado, así que fala. Teño a orella como unha ensaimada, Fran. Vou falar. Lu preguntoume. E falei de ti. E falei de Maite. E falei de máis. Por se gracia todo o vídeo. Sebas, que lle contaches a Lu? Nada. Fran por aquí, Fran por alá. E que se estás toliño por outra. Insistiu moito, Fran, e pensabas que eu non sei mentir. Sebas, por que carallo te empeñas en morrer tan novo? Perdoa, Fran, perdoa. Lu sabe que ela... Non. Dixenlle que había outra. Pero non sabe que a outra é ela. Seguro? Sí, xuro, cho. Vale. Pois xo mañarei eu, pero unha palabra máis e estás morto. Sí. Ai. Tranquilo. Prefiro vivir. É mellor para a saúde. Que xa sabía o que me habías meter a min nunha boa. Ola, rapaces como vos non sodes de fiar, xa baixei o vídeo para ver o partido. Ai, mi madriña que baixou o vídeo mentras nos comprábamos o chisme este. E que? Que a cinta estaba dentro. Ese chisme non o podes sacar. Ese é o problema, que non a saque. Daquela é peor que non teña chisme. Claro, porque verá a película e dará en falar. Un pouco que lle gusta falar. Ai, mi madriña... De que estamos falando, Fran? Dá algo malo. Imos seguir aquí falando ou imos facer algo? Imos facer algo. Non entendo nada. Pero que suspense. Moi ben. O bar a tope e a señorita que ten que ir á clase. O que me faltaba? Dixenche que 4 días que tiña exame. E a idea de ver o partidiño ese non foi miña, así que... Chao. Chao, Lucía. Chao. Que? Empezamos? Sí, agora. Buah, xa verás, con este proxector podense ver ata os peliños do nariz de Maradona. Non. Ei! Raúl, Unha peli de piroleito! Sí. Fran, onde está o partido? o mando, collo mando. Non, deixa. Raúl, o mando. E xa estou buscando, que non sei onde o deixei. Moito mellor que Maradona, onde vai parar, Este piroleito é un fenómeno. É que tía esta boísima que era piroleito. Raúl, apaga iso, incendio o bar, corto corrento que sexa, pero apago-i. Lu! Non pode ser Lu! Anormal! Carallo, me ten que pasar isto a mí. É que ti non respetas nada ou que? Será iso. Avisade cando acabe! No. Simpático. Pero que fixen? Ensinarlle a todo o bar como a tía que quero fode cun actor porno. Non é moi elegante que digamos, non? Coitadiño, Fran. Entre iso e o que lle vou contar a Lu, a túa vida convertida nun pesadelo. Como se fose pouco pesadelo vivir contigo. Xa che digo. Acabarás alcoholizado, ou enganchado ás pastillas, ou comprando discos de Camela. E que lle vou dicir a Lucy? A verdade, que te enganaches de cinta. E ti pensas que o entenderá? Non. Nunca te esquecerei, Fran. Quen dixo medo? Lucy, xa pasaches polo bar? Non. E o exame que tal? Pois típico exame de psicoloxía. No que o único que tes que facer é espir o teu interior. Lucy, teño que falar contigo urxentemente. E aínda que estea mal que vos diga, a verdade que mordei o exame. Cometí un erro imperdoable. Xo sei, Fran. Sí. Quen cho dixo? Home, contoumo Sebas. Gustache outra tía, non si? Sí, pero non é E iso. necesitarás axuda, non si? Sí, pero... Pois mira, axudoche eu. Esqueces outra tía e non lle fagas mal a Maite ou cortoche tú Franciño mentres dormes. Vale, captado. Vale. Por certo, eu coñezo-a. Mais ou menos. E como é? É unha tía normal. Pero algo ten. Vale, pero xa pasou. Agora o único que tens que facer é esquecela, Fran. Sí?
A partir de agora só hai pensar en Maite. Moi ben, así me gusta. Non puiden! Escapa, Fran, escapa. Cambia de nome ou pela cara. Non escaparei. Quedarei aquí e afrontarei isto. Ala, que tío. Chego tarde. O primeiro día de traballo e chego tarde. Tranquila. Estou tranquila, Diego. Estou moi tranquila. Así que non me avances, vale? Que xa me estás abafando. Mira o bolso. Onde metí o bolso? Diego, que fixestes co meu bolso? Lévalo posto. Sí. Estou nerviosísima. Estás histérica, amor. Diego, eu non vou ser capaz. Eu non vallo para dirixir nada. Os empregados han se rir de mí. A ver. Calma, ante todo, moita calma, Senta e escoita. Como ser xefe? De onde sacaches este libro? Ana, isto non vale para nada. Escoita. Ti vales moito, Ana. Moito. Paréceche. 3.500 ao mes. Quero dicir, o que tes que pensar é que che deron o posto porque é a persoa adecuada para desempeñalo. Pero eu nunca mandei a ninguén, eu só mandei a... Vale, sí. Necesitas confianza, amor. Repite. Confío en min mesma. Confío. Non, Diego, non confío. É que non sei. Como que non sabes? A ver, non podes dubidar. As dúbidas son pros débiles. Repite. Son quen de levar unha galería. Teño a autoridade suficiente para facelo. Non vou deixar que ninguén o dubide. As dúbidas son pros débiles. Son quen de levar unha galería. Bla, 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 bla. Todo iso que dixeches. Todos levamos un xefe dentro, Ana. É hora de sacalo. Repite. Son a xefa. Sí. Son a xefa. Aí. Tomará as decisións con seguridade e gañará o respeto dos teus empregados con firmeza e tranquilidade. Firmeza. E tranquilidade. Sí, diga. Vou para aí agora mesmo. Xa sei que chego tarde. É que... Tranquilidade, Aniña, tranquilidade. Pois que esperen por min, que son a xefa. Non, que ninguén se mova dai, ata que eu chegue. Como que por qué? Porque son a xefa. E tomo as decisións con convicción e seguridade. Quedou claro? E a tranquilidade? Pros débiles. Adeus, amor. Non, as dúbidas son pros débiles. A tranquilidade... Que vida esta, Diego? Estou falando só. Pois mira, estou falando só, Parece mentira, pero estou falando só. Polo menos eu escoítome. Pero ti estás ben, non? Que sí, mamá. E segues comendo ben? Que ti para comer sempre fuches un desconsiderado. Que sí, que como ben. E do demais que tal, se viñas? Ben, algún problemiña comeu. O que? Que problema? Ai, Sebastián, que entre teu pai e máis ti idesme matar a desgustos. Ai, tranquila, mamá. Refírome a iso de dicir sempre a verdade. Que empezo a pensar que non é boa idea ser tan sincero. O que? Que non saiba eu que mentes, Coa verdade chegas a todos os lados, Sebastián. Sí, tes razón, mamá. Adeus, Vico. Adeus, fillo. Hola. Así que ti sabíalo todo, non me dicías nada, non? Mira, Lu, eu a estas alturas só sei que non sei nada. Fran contoumo. Mira, Lu, eu a estas alturas só sei... Contoucho que? O da tía esa que lle mola. E mira, nin sei quen ela, nin me importa. Pero que lle dixen a él que onde este a Maite que se quite calquera pendanga. Pendanga? Entón, xa vexo que está todo aclarado. Sebas, marcha daqui. Non, espera aí. Ti coñécela, non? Muller, coñecer, o que se di coñecer... Podes pasar 25 anos con alguén que non acabas de... Ai, mira, déxate de lerias, que ben sei que a coñeces. Dime quen é. Ai, Lu, ti non dicías que non querías saber quen era. Mentín. Que sorte, como faz? Porque precisamente estaba falando con miña nai. A ver, non me cambies de tema, Sebas.
Dimo xa, quen é ela? Pois... Mira, Lu, ti pensas que sendo como son eu, Fran me ia confiar algo así? Pois non. Non, claro, tes razón. Pois nada. Vale, marcho a chollar. Cágate. Non mentín. Sen embargo, dominei a situación. Sí, dominei a situación. Un equilibrio sutil entre inteligencia e astucia. Esa é a clave. Equilibrio. Que lles pasa aos clientes? Que non fan máis que mirarme. Que estou moi guapa. Non. Verás, íamos ver o partido Argentina-Inglaterra... Sempre non me falas de fútbol. Que por que me miran así? Íamos ver o fútbol non o vimos porque... Por que? E por iso os clientes me miran como se fose Pelusa eso, ou que? Sí, Pelusa tamén había, sí. Pero Maradona no. Verás, Fran confundiu a cinta do partido con esta, que penso que é túa. Sí, esta é miña. Non. Sí. Non. Sí. Non, Raúl, non. Como se porta ás veces a vida, Dá que pensar, non? Carallo será. Sabes que? Que? Que vou matar a Fran. Sí. Cando digo que vou matar, quero dicir que lle vou quitar a vida. En sentido literal. Sí, claro. E de feito, procurarei que sofra. Que sofra moito. Non, de feito, creo que vou matar a todos os clientes que viron o vídeo. Como que non o podes ter para mañá? Se eu digo que é para mañá, é para mañá, que non o podes facer porque estabas moi ocupada? Claro. Pois mira, a partir de agora vas estar desocupadísima. Estás despedida. Tiñas razón, amor. Eu vallo para isto. De feito, penso que nacín para isto. Xa, pero mira, niña, acabas de despedir unha empregada o primeiro día como xefa. Sí. Ajá, e pareceche normal. Non tes razón. Hai que ser moi inútil para que a xefa te despida o primeiro día de traballo, verdade? Refírome a ti, Ana. Vendo como te comportas, recordasme outros grandes xefes. Pois sí, por exemplo, cales? Atila, Fumanchu e Adolf Hitler. Pero ti estás tola, o que? Como despides a alguén así? Por teléfono. Tiña que tomar unha decisión, Diego, Pon aquí, ante a neglixencia, forte correctivo o traballador. Neglixencia, correctivo. Anda, deixa iso e senta aquí, que necesitas un par de consellos. Non podo, estou moi ocupada. Capítulo 10. Aproveitamento óptimo do tempo. Hola, Lucía. Como estás, Digo, como estás? Pois despois da sesionciña que pasastes no bar, estou bastante homicida, que queres que che diga? Ana, podo falar contigo, teño un problema. Perdoa, pero teño unha reunión agora mesmiño e antes teño que revisar estes cadros. Se che parece que damos máis tarde, sí? Como queiras. Que tal che vai ás 7? Non, ás 8:30. Non, tampouco. Chámasme e quedamos, sí? Vale. Se pasa calquera cousa, dixlle á secretaria que me mande un mail. De acordo, ata logo. Malo. Malísimo. Espantoso. Criminal. Decidido. Este tío non expón con vos. Lucía acabache de pedir axuda. Xa quedei con ela para mañá. Ah. Hola, son Ana.
Acabo de revisar os cadros. O mellor é queimalos. E o pintor tamén. Ana, pero ti estás toda perdida. Mañá teño unha inauguración nunha galería que colabora con nós e quero que veñas comigo, así que temos que ir mercarche algo de roupa elegante. A miña roupa xa é elegante, ademais non me penso mover da casa no que queda de día. Por favor, se vistes como un axente de seguros. Son axente de seguros. Vamos a unha boutique que me recomendaron, anda. Xa che dixen que non me penso mover da casa no que queda de día. Veña que non teño todo o día, eh? Vale, pero que quede claro que non me penso mover da casa. Odiome a mí mesmo. Hola, Lucy. Ola, sei no todo, Fran. Mira, igual non serve de nada, pero quero que saibas que foi un accidente. E que o último que quería era que... Non, veña. Tapa unha mentira con outra. Como fa sempre, Fran. Fran, que che fixen eu? Lucy é a última persoa que lle quixera facer mal. Pero se a ti todo che dá igual. A ti que che importa facerme pasar o peor trago da miña vida? Ti pasáchelo ben, non? Pois iso é importante, Fran. Foi un erro. Non, Fran. O erro foi deixarte quedar neste piso. Mais ben o erro foi fiarme de ti. Pero, sí. Lucy... Non me chames Lucy, que eres? Vale, como ti queiras, Lucy. Lucía, a verdade é que... Non, de verdade, ti falando de verdade. Que riquiño. Vale, entendo que esteas así, pero... Vale, mellor deixámolo. Non imos deixar. É a peor persoa que coñecín na miña vida. A peor. Cada vez que penso en todo bar véndome en pelotas con Bruno na cama, pois é que me escarallo coa risa, Fran. Perdoa. Espero que polo menos sacaras unha boa tallada. Canto sacaches? Canto vallo, Fran? Mira, se tan preocupada estabas non o gravaras, vale? Ti que és imbécil? Só digo que é de moi mal gusto. E máis con ese tío que non te merece. Pero ti quen és para dicirme a min o que merezo ou deixo de merecer, Sinto, Lucía, de corazón, sinto. Mellor que falemos isto con calma e que o aclaremos. Non. A partir doxe non quero falar nin aclarar nada contigo. Buscas outro piso e marchas. Hola, Fran. Mira. Reina para ti. É unha vaca antiestrés. Chámase Rosiña. É moi relaxante. Fran, ei. Fran, non lle pegues. Fran, que ela non ten culpa de nada, Fran. Fran. Non. Xa pasou todo, bonitiña. Boas, Raúl. Non che vai a camareira? A camareira ten o día libre. Entre ti máis eu. Podesme pasar unha copia da cinta? Entre ti e máis eu, non. Oes, mamalón, como sigas dicindo mamaloneces, vouche partir a cara. Estamos. Iso, estamos. Que pasa? Veña, fala agora de miña curmá, pervertido. Últimamente respírase estupidez neste bar. Xo sei. Metín ben a pata, non? Mete a pata é pouco. Eu máis ben diría que cagaches de todo, Fran. Non creo que Lucía queira seguir traballando aquí. Que imbécil son. Pois sí. Non falou con el e díxolle que tiña que marchar do piso. Eu tamén faría o mesmo se me colleran un vídeo privado. Tes vídeos privados, Raúl? Non me preocupa que Lu me bote do piso. O que me preocupa é que está desfeita. Pola miña culpa. Cada vez que o penso, non sei, danme unhas ganas de... O peor é que non sei que carallo facer. Xo sei. Vou loitar. Loitar contra quen? Contra min mesmo, Sebas, contra min mesmo. Entón a cousa vai estar igualada, Vou no solucionar. Teño un plan. Tes un plan? Ai, mi madriña. Véxevos despois,
Espero que Fran o consiga. Por ele e por Lucía. Oye, Raúl, ti sabes algo sobre Fran e Lu que non se pode dicir? Sábelo, verdade? Sabes ou non sabes? Saiba lo que saibas, manda a carallo destes dous, non? Chao, Raúl. Que? Estás ou non? Chegamos tarde. Para min que este traxe non me pega moito. Deixa que opine eu, anda. Sae de aí a ver como che queda. Vai ser que non, Pois o manequín da boutique quedáballe ben. É que non deberían facer traxes para manequíns. Venderían máis se os fixesen para persoas. A culpa non é do traxe, non. A culpa é... A culpa é túa. Miña? Eu non fago nada. Limítome a estar quieto dentro do traxe. Xa. Tes razón, está ridículo. Eu non dixen que estivese ridículo. Sí que estás, sí que estás. Cando tes razón, está ridiculísimo. Non sei, o único que digo é que... Sí, non deixa, vale. Tes razón. O mellor é que non veñas á inauguración. Eu non dixen iso, podo poñer un traxe dos meus e irse... Non, deixa, tes razón. Ti non pintas nada na inauguración. Non queres que vaya? Non son eu. És ti o que non queres ir. Por que non queres que te acompañe? Claro, estou ridículo vestido así, Non sei levar os traxes snobs que levan os teus novos amigos. Sinceramente, non. Quédanche como carallo comprado. Non queres que vaya porque te avergonzas de min. Eu non dixen iso. Que pasa? Que non estou á altura deses galeristas, deses artistas ou deses carallistas. Dixen eu iso, Dixen eu iso. Non fixo falta que o dixeses. Ata logo, xefa. E onde vas? A algún sitio no que pinta algo. Ti podes quedar aquí. Se saio así vestido, hanme meter nun circo. Mellor sae ti e quedo eu aquí. Diego, vamos falar. Sinto Xa moito... falaches demais. Grazas. Moi elegante. Grazas. Pareces triste. Estou non. Podo axudar? Parece a min que non. Moito mellor. Por hoxe xa te ven dabondo. Ponche algo. Unha tila. Necesito calmarme. Nestes últimos días pareceme que perdín o norte, Raúl. Desde que levo a galería son outra. Ti non notaches? Pois sí, son outra. Insultei o meu home, sabes? Quero dicir que o insultei máis que de costume. Non sei... E despedín aquela rapaza. Aquela dali. Despedín así, sen... E ela... Que demo foi aquí? De todos os bares do mundo tivo que entrar precisamente neste para darme a oportunidade de corrixir o meu erro. A que ten sentido, Raúl? Non. Claro que o ten. Lévame a ti aquela mesa, vou falar con ela. Raúl, ven aquí. Eu metín a Lucía neste problema e eu vou na sacar del. Vou asumir a miña responsabilidade. Home, por fin. Imos ver, aquí estás. Fran, debesme a nada desprezable cifra de... Falo de Lucía e da loita contra mí mesmo. A que engañou? Aínda está por ver. Que suspense, xa me tarda a ver como acaba todo. Pero necesito que me axudes. Xa sei como acaba, mal. Teño e todo amañado, pero non o podo facer só. É un plan arriscado. Pero quen quere vivir sen riscos, Eu. Raúl, necesito que leves a Ana e Diego ao noso piso e que veñas ti tamén. 136 euros con 75 céntimos. Non, agarda, que ainda hai máis. Veña, Sebas. Non, eu quero vivir sen riscos. Tes uns gallumbos bonitos? Teño, pero non quero plans con cachumbos. 250 euros con 65 céntimos.
Non estás na inauguración? Non fun. Tiña cousas máis urxentes. Xa, claro. Demasiados compromisos. Non, todo o contrario. Realmente teño poucos compromisos, pero moi importantes. O que pasa é que últimamente deixemos de lado, pero iso acabou. Ai, sí. E que era iso máis urxente que a inauguración? Varias cousas. 3 para sermos exactos. A primeira foi falar coa rapaza que despedín, pedirlle perdón e devolverlle o traballo. A segunda foi despedirme da galería. Non me gustou ese traballo. E a terceira? Vir para casa a ver o meu homiño. Genial. Sí. Logo perdóasme. Claro, porque estou sen tear. Prepárame al grande que teño unha fame negra. Isto, amor, xa sei que agora teria que ir probar, pero que quedei con Raúl e con rapaces para botarlles unha man con non sei que de Lucía. Parvo. Nada máis parva ti. Non, ti. Non, ti. A ver, conta, que lle pasa a Lucía? Hola, Raúl. Hola. A ver, que alguén me diga que lle pasa a Lucía, contade. Raúl, conta yo ti. É que, verás, vimos un vídeo no que Lucía se deitaba con Bruno. Ah, vale, mátote. Ten unha explicación, foi Fran. Mato, vamos. Onde vai, Fran? Está no cuarto. Acabo de saber o que pasou no bar e quero matar. Podo entrar no cuarto? Non, tranquila, xa é agora. Podes saber cal é o seu plan e que é o que temos que ver nós? Non o queredes saber. Esa cámara ten algo que ver? Non o queredes saber. Todos en pelotas. Non o queríades saber. Hola, Lucy. Se estás vendo isto, significa que estás no bar coa mesma xente que viu o teu vídeo con Bruno por accidente. Por accidente quere dicir pola miña culpa, como a case sempre. Non sabía como amañala desfeita, así que pensei que o mellor era unha desfeita aínda máis grande. E xo entenderás. Benvidos ao vídeo documental En Pelotas Altruistas. Ai, por favor. Ai, Sebas, porque é o meu curmán, que senón eu esquecía xa a piroleta. Ai, a fenómeno, Sebas. Que bonita gravata, Diego? Raúl, que encantoume o teu baile, ensinasmo. Sí? Sí? Que é genial, que encantoume.
Encantoume ver esa panda de imbéciles en pelotas. Isto empeza a ser humillante. Ah, claro. Benvidos ao meu mundo. Ei, que estivo xeñal, vervos a todos medio espidos. Medio espidos? Espidos de todo. Grazas, Fran. Noi, si, grazas, Fran. Por certo, eu non vou facer iso cun pareo, Pero iso quedaba moi ben. Ai, si. Non me facía así unha cintura un pouco ancha. Non. É que teño moi boa percha, Si. Facer un pouco de pesas ao mellor non me viña mal. Sebas. Raúl, ponme 2 vasos de leite. Sí, eu tamén necesito un trago. Ponme un coñac, que sexa dobre, por favor. E a min un té on the rocks. Lucía, supoño que non fará falta dicirche que sinto moitísimo o plantón do outro día cando me puxen tan repunantiña e che saquei a xenda e... Xa, o que pasa é que teño unha reunión agora ás 8. Creo que podemos facelo. Guapetona! Ei, perdoa, home. Non, que xa tiña ganas de verte rir, aínda que fose de min. Xa. Pero é que cando puxeche o meu vídeo... Foi un accidente, Lucy. Eu quería probar a ver se o vídeo estaba escarallado. E a túa cinta quedou dentro. Vale. Perdóate. Pero podíalo dicir desde o principio. Que? Pero se intentei dicir. Fran, debiches mo contar a verdade. Pero se non me querías escoitar. Xa, pero eu entenderíate. Sempre me cortas cando No, falo. pero xa está dito, non? Non pasa nada. Agora, eso sí, eu... Non pasará na miña vida tanta vergonza. Eu perdoo, pero non esquezo, Nin eu. Porque nese Pero vídeo... supoño que superarei, porque despois de verte ti en pelotas, machote. Que? Púxose ñi. Logo todo ben. Mais ou menos. Fran, a min de todo isto quedoume unha dúbida. En serio, que me quedaba ben o pareo? Dime. Sebas, mira. Regalou Ana. Está ben, non? Que che parece? Que che queda fatal. Que? Pediches-me opinión. Podías mentir un pouco, non? Ai, non, que non sabes mentir. Pero no cuarto teño un pareo que o mellor... É falando de non contar mentiras. Que? Que? Temos unha conversa pendente. Sí, pero xa sabes que eu conversando non son precisamente... Ai, veña, Sebas. Contame como é a moza que tanto tininlle fixo a Fran. Ai, non. Sebas. Se cho conto, Fran, mátame. Ai, carai. É un risco que podes asumir, fíxate. Ai, veña, como é? Quen é? Sebas, porfa. Vale, pero só che conto como é, vale? Vale. Pois ela é... estudante. Fran, coñece estudantes? Sí. E como se chama? Lucía. Lucía? Como está o nome, non? Home, pois sí, tanto ten. A ver, pois dime algo sobre ela, non sei. Pois ela é... intelixente, culta, responsable, simpática, guapa... Vai, non me extraña que lle gustara, non? Sí, pero ollo, que tamén é unha tía que mangonea os seus familiares. É maniática, rancorosa, presumida, bastante repugnantiña. E o peor de todo, non para de interromper a xente cando fala. E iso que noxo de muller, pero como lle pode gustar a Fran alguén así tendo a Maite? Mira, homes, Boas noites, Sebas. Boa noite, Lu. Ás veces é un pouco inaguantable, non? Xa che digo. Hola, Fran. Está para escoitar? Todiño. Ela non sabe nada, quería saber, pero non lle dixo nada, que ti non querías que la soubese, Fran, de verdade que non, Fran, non quero morrer, por favor. No, o que dixete estivo moi ben. Ai, sí? Sí. Aprendes rápido, mozo Jedi.
Faz o que se pode. Que? Haberá que ir dormir, non? Sí, pero antes unha pregunta. Que tal a loita entre ti e ti mesmo? Xa sei que era unha metáfora, pero como foi? Non era ningunha metáfora, Sebas. Ah, non? Rosiña, eu non che entendo nada. Avestruz. Hola! Traio unha cinta! Perdón! Non te metas de tempo. Da igual. Ti non digas nada, Rosiña. Ás veces é mellor estar calada. Por que estás tan serio? Pero non che mola, a serio? Equilibrio. Non sei se me comprendes, pero... Por que estás tan serio? Non és un bo interlocutor, ti. Non sei, pensaste en presentar un telediario ou algo? Un telexornal, Oye, Raúl, ti sabes algo... Eres un freak on the raker. I'm making my house on the raker. I like it from the on the raker. I remember from the raker. On the raker, right the weather. But wait to freaking murder, right the curve, right the curve. I'm waiting for... Casi. Seguimos grabando. Estaba grabando. Sí. Ay, ya no, ya sí.